Bueno, eu queria facervos unhas preguntiñas sobre o vosso traballo e quería comezar por dicir a miña alegría ao ver que por fin as distribuidoras están pedindo que traduzan os contidos a galego. E a miña primeira pregunta é para Manuel. Na túa anécdota comentabas que fuches a buscar á biblioteca unha referencia a Sherlock Holmes. Sí. Adoitas ir á biblioteca do teu municipio como parte do proceso de documentación para as túas traducións ou foi un caso especial? Non, sempre. Charo sabio porque sempre nas notas a rodapé as miñas traducións están ateigadas de notas e sempre lle especifico esta traducción, Sí. Pois neste caso era dun colega que se chama Manuel tamén, Vieito, entón sempre fago ese traballo, sí. E agora, Charo, desde a máis absoluta ignorancia, e dado que o estudo da dobraxe adoita ser unha contorna de debate ideal para estas cuestións, en galego pasa como en castelán, que se adoita buscar un acento máis neutro? Non. O galego ten o seu propio acento, como todos os idiomas, e sería un erro desvirtualo buscando que non se note ou que se note menos ou que pareza outra cousa. Sería un erro. Calquera que fale galego sabe que ten o seu propio acento, é importantísimo conservalo. Sí. E, por último, esta é para ambos os dous. En casos así, cando o protagonista fala en español coa súa familia no original, no canto de falar en inglés, ou para diferenciar os idiolectos das distintas personaxes, que estrategia adoitades levar a cabo? Vale, mira, eu quero empezar por dicir unha cousa que non dixen na gala que me parece moi importante, que é que a Charo e máis a min sepáranos unha fenda xeracional dunha trintena de anos e iso pareceme unha grandísima oportunidade para aprender, eu penso que nas dúas direccións. Eu dela, porque compartimos moitas veces o traballo, en fin, unha retroalimentación moi boa. Entón, para casos como este de variación de rexistros, por idades, por clase social, sempre nos botamos un cabo un ao outro porque efectivamente dúas mentes pensan mellor ca unha, non? Entón non recordo moi ben cal era a pregunta. No caso de, sí, o de español, por exemplo, claro, nunha película, nunha dobraxe en galego perderíase un pouco esa como se di? Esa ilusión, non, que supón a dobraxe de que os personaxes falan en galego, se lles respetamos o original en castelán, porque así o espectador sería consciente de que pasa algo raro, porque claro, o espectador da lingua original do inglés, cando escoita o español, non está entendendo o que están dicindo, pero o espectador galego, se conservamos o español, sí, por lo tanto, traizoamos o original precisamente para poder achegarnos e ser respetuosos co original. Non sei se me expliquei. Sí, perfecto, sí. Perfecto. Sí, o que di Manuel, e tamén depende moito do caso, depende moito do traballo concreto. Se é posible facelo ben, non sempre é posible, a imitación dun acento cubano, dun acento mexicano, procuramos facer a diferenciación en canto que uns personaxes falen con acento ou que falen con acento con outros personaxes e sen acento cando no original falan todo en inglés, todos eles en inglés, non? É complicado porque nos acentos meteste no problema de que é fácil ir cara a unha caricatura, entonces tes que saber ben a quen vas coller, que non pode facer, que resultado vai dar, porque a veces se non meteste en problemas dos que saes mal parado, querendo facer algo ben, pero esa non é unha mala solución, buscar a diferencia sempre que se poida entre buscando acentos. No caso de castelán-galego, outros idiomas, pois xa é moito máis fácil, claro, o tratamento, non? Porque xa non se entende nada, pero aquí son moi similares, entón é complicado. Perfecto, moitas grazas por responder as nosas preguntas e polo vosso traballo. A vos, moitísimas grazas. Grazas polo traballo, pola vosa. Nuestra colaboración durante el periodo de votación es la base para que podamos celebrar esta gala. Así que millones de gracias y a seguir votando.